Antonia! Que che dixen eu, Antonia? Se era cómodo si de cara ou non. Está como unha cama de matrimonio, pero é millor, dormindo cada un na súa cama. Está unha maravilla. Tonia! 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 Mona! Que caíndo así de cara hai 10 kilómetros. Menos mal. Dios mío, que susto le dei. Bueno, polo menos alegraste de verme, arregalaxo. No, pensei que quedara xordo. Como non toía normal. Dixen eu, quedei xordo. Bueno, vos non deixarei. Veña, ven pa aquí. Mírame, por favor, Antonia. Mírame se metín a camiseta por encima da camisa. Mírame aí se puxen a camiseta por encima. Puxen. No. Parece... Pensei, non é? Puxena por encima da camisa, non? Esa interior por riba, burro. Oh, Dios mío. Arre, carallo. Mira onde te trouxen, Antonia, O banco máis bonito do mundo. Sí, señor. The bank of more beautiful of the world. Señor, pero este é o banco máis bonito do mundo, o auténtico, o de Loiva, o primeiro que houve. Depois empezaron a poñer por todo Galicia, banco máis bonito do mundo, banco máis bonito do mundo, hasta puñeron un en Portugal. Mirando para fora de Portugal, quer dizer, puñeron en Portugal e mira para fora. Señor, mira pa, hai banco máis bonito do mundo, banco máis bonito do O mundo. banco máis bonito do mundo depende pa quen. Por exemplo, a filla de Botín na quitos do Santander. Cada un onde teña máis cartos. Por eso, Ese é o banco por eso máis bonito. digo. Joder, roubar, vanche roubar en todos. Joder, por lo Sí. menos, sabes? Claro. Bueno, No, pero... Gústache el ojo. Cuidado, Pepe, que este é bonito, Pena que este ocupado, eso sí, e pero... por qué? Que pachada? Que hai dúas persoas aí sentadas a unhas veces. Que tal? Xa se ven poucas cazadoras destas. Isto non é nada. Olvídate. Non é nada que é loquillo que anda cado dijo eu. Que che vai dicir? Da igual. Pois non pasa nada, pois poñémonos a cola e Dixemos listo. que efectivamente, hai que Pero poñer a cola, tamén- Pepe. Hai que tamén está esperar aí. e punto final. Claro, tamén están aí. Esperamos aquí, xa está, hola. Tamén están aí as fillas do zapatero a cola e poñémonos aí e listo. What? Dios, non teño paciencia ninguna. Eu son como Antonio Resines, eu non teño paciencia ninguna para isto. Vamos para lá. que facemos, logo? Veñen pasar. Pero, como pasamos? Facer o que se fixo toda a vida. Fálase con eles, con educación, con boas palabras, que nos deixen pasar e listo, xa está. Bueno. Con educación, vais a todos sitios. Veña, aquí tú se que es. A tomar polo cu por aí abaixo, véngate! Sí, Acabome de acordar, Antonia, por que me casei contigo. porque sempre che gustou o meu carácter fuerte. No, porque non me atrevín a dicirche que no, básicamente. Tanto... Tanto... Sempre. Ai, Dios mío. Ai, mi mal. Oh, esa está aquí, Escoitas eso. Eh? Escoitas eso. Ok. É a libertad. Libertad, sabes onde hai libertad? En Madrid.
En Madrid dis que hai unha libertad, pero criminal. E outro día fun a Madrid e tiña un pantalón que me apretaba un pouco. Na máis que chegar a Madrid, floxo, xa, libertad. Libertad. Libertad en Madrid, a xente lista. Cativos pequenos, ó, pequenos, falando castellano perfectamente. Pero de 7 ou 8 anos, falando ali perfectamente. Estuve con Ayuso. Oh, o problema que ten Ayuso non pode ir á piscina. Non sabedes, non? Ayuso non pode ir á piscina porque tócanlle, ten os ollos tan fora que lle tócanlle ca jafa da piscina. Sí, sí. Ten que ir nadar ca jafa de Decatlón, pero non avanza o mismo, claro. E Madrid o que quere avanzar, non avanza, claro. Mira, Calle, estes coláronse. No, xa vin, pero mira, deixamos, que aparte teñen pinta de que non están moi ben, vale, cariño? Ímonos deixar. Sí. Me che digo unha cousa, Antonia, será o banco máis bonito do mundo, pero é incómodo de carallo, É incómodo, Isto é máis incómodo que te poñan na cena de empresa ao lado do jefe. Que eso sí que é incómodo, Porque vas á cena de empresa, quando te poñen ao lado do jefe, non podes empezar a insultar hasta a tarta con whisky. Hasta a tarta con whisky non empeces a insultar. Normal. Dios, a mí pásame na miña cena de empresa, na miña empresa pásame sempre. A ti pásache. Claro que me pasa. Ti és autónomo, Pepe. Coño, con máis razón, son eu solo, estou sempre ao lado do jefe, claro. A verdade é que vistas máis bonitas, verdad, Pepe? Sí, é bonito, pero cánsaste tamén. No, é bonito, pero é como unha orgía. É bonito, sí, pero hai un momento que dices, bueno, eu marcho, porque... Eu estuve nunha orgía, naide se iba. Eu tampouco quero quedar de estreito aquí, aguanta. O momento que explique eu marcho, vai, como que ir. Ainda me río, señores. Pero bueno, quero dicir... No, O que estuvo nunha orgía sabe de que están falando, que non, claro. Pero... Sabes que me falta a mí? Todo moi bonito, todo moi precioso. Para ser Televisión de Galicia, alguén cantando. Non hai programa de Televisión de Galicia que non cante. Eles cantan sempre, da igual. Que están cociñando, canta. Que está facendo unha cousa, canta. Diz que vai presentar o telexornal Lito da Panorama. Eso é unha indirecta. Non era tose. A ser a tose nada, porque se fora unha indirecta partía a cara, entendes? Era máis que... Era o detalle. Ai, espera. Dime. Estou pensando eu que o banco este está ben, pero estaría mellor se estuvera ali. Bueno, tú é a tua manía de mover as cousas, carallo. É que parece- Compramos unha casa en Bayona, move, acabamos en Ribadeo. Bueno, É verdade. Tú todo tens que mover daqui para lá. É verdade, move daqui, move dala. É que chega o momento, Antonia, que parece que hai cousas na casa que che estorban. a verdade é que sí, principalmente ti. Ou sabes que eu súbeme encima da rumba non molesta nadie. Bueno, Pande vai a rumba vou eu. é que me parece que estaba mellor se estuvera un pouco máis así pa diante. Por favor, eu doulle pa diante. Pois dalle. Pero fai por non oírte, xa. Pois veña, dalle un pouco pa diante que parece que estaba Dios. mellor así aí arriba. Antonia, ostra, me cago en la mar. Axuda un pouco, levántate, que xa non tes... Oiche, xa non tes o tipo de Fátima Pego,
verdade. Oixe, Antonia, digo que xa non tes o tipo de Fátima Pego. Venga, aí falou. No? Risitas no, Risitas no. Oíste? Pero Fátima Pego... Mona. Sabedes por que ten... Sabedes por que ten moi bon tipo Fátima Pego? Ten un can que ten rodas atrás. E dis que viven en Vigo, entonces ela, claro, ao andar detrás do can, isto faiche un, sabes? Hombre. Eu non podo. Pero espera, déxame a mí. Pártate. Ti non és capaz. No, apártate. Que ti eres máis blando Déxame a mí. que a merda de jaliña. Parda, sale de aí. Espera, home, que dou eu. Para aí, que... Mira, vas a ver. Dios. Perdón. É que ao final sempre temos que facer todo as mulleres, porque digo unha cousa, os homes sodes todos uns inútiles, todos. Bueno, Como dice tú a mãe, teño que mandarle eu todo nesta casa. é verdad. Ti non tes pensado facer nada? Anda que non, cando non mirou saquei a lingua. Bueno, vale, vou. Hola, perdón, perdón, disculpen. Dígame. Que nós tamén Sí. queríamos sentar no banco. Eu agora mismo, quédese aí quieto, eu ahora mismo, este señor, este fulano que estou vendo a cara, eu xojo mo bote de pasapalabra ahora mismo e non son capaz de dicir si é postiza a barba ou pelo. A ver, ¿cuál es su problema? Non, que... Disculpe, Que era o banco. Sí, Bancos hai por aí adiante. Crucei unha alameda que estaba chea así de bancos. Había máis bancos que jubilados. E sabes como estaban os jubilados? Como? Como a vos, de pé. Estanse rindo de ti. No estamos rindo del. Ah, no? Estamos nos rindo del, de usted, e como entre Paco Lodeiro, tamén nos rimos de dirección. Pero ti estás vendo como está dicindo? Non ves o que me din? Bueno, tranquilízate, calle. Me No, tranquilice. calle no. Cayetana. Chámase Cayetano. Alégrome moito. Calle no. Digo cho eu, rúa. Pero vamos a ver. Rúa. Non entendeu. No. A ver, pero este tipo de que vai, vamos a ver, tú. Ao mellor, en vez de estar aquí mirando este banco, o que tiñas que facer era ir a Turquía. Que ese peluquín baila xa, Calle. Turquía. Pois que sepa que fun a Turquía, ¿Ah, sí? pasa que non me pulleron ben de todo. No, xa se ve, xa. Estou moi cambiado. É unha cousa bonita. Si se lle vai faltar ao respeto ao meu marido, Ai, primeiro Antonia, que falas comigo. Antonia. Sí. Falas comigo e faltamos ao respeto as dúas. Sí, así sí. Sí. Por favor. Eche para atrás aí ao nervio, Bueno, xa está ben, non levan moito tempo. Este banco en realidade está para ver as vistas un rato e botar un selfie. Aí está. A botar un... A que... Esta para iso, para Non está, os bancos non son para culebrear aquí. Para que ves ao banco aquí botar un selfie aquí no banco, o que? Ahora andades ca merda do inglés, todo inglés. Botar un selfie, botar un Fortnite. Follar, que vos un selfie. Aí están co inglés para todo. Te voy a pasar un book note, un recao, joder. Te voy a pasar un recao. Vamos a botar un selfie aquí, no, Follar, falando de follar, hai che vende tempo que o ti non... Bueno, ahora, porque leva moito tempo casados. Pero nós, cando nos casamos... ¿Qué? Cuidado, Bota calado. Nós, cando nos casamos, Bueno. foron 15 minutos de locura. E unha cousa, Antonia, hai que dicilo todo, Nos fixemos tanto amor, dis sí ou non? É verdad. Fixemos tanto amor que chegou un momento que hasta falamos, verdad? Sí. Pensamos en facelo xuntos.
Moi ben. Do que nos gustaba, Do que nos Pareceme perfecto, pero non era mellor que vayades dar unha voltiña por aí abaixo, Oiste, espera. Fora. Dime, Antonio. Me digo unha cousa, pero estes Espero dous... que se me girara a peluca non a cabeza. Estes dous... Eu, pa min, non teñen que estar xuntos, porque ela é moito máis guapa que ele. Que lle pasa o mismo que a nós. O de que ela é máis guapa que ele. No, que non debíamos estar xuntos. A mí non pasa nada. Pasa nada. Eu, pa min, non fan boa parexa. Doulle 2 meses. De vida. Me casa animal de vida, de estar xuntos, coño. Bueno, ela non é fea, Ten uns ollos moi bonitos, non? Bueno, eu a ele tamén o hichaba, Non sei, bruta, Antonia. Que lle botaba un selfie. Ah, selfie. Desculpen, os estamos a escoitar, se poden deixar de falar de nós, estaría estupendo. Sí, porque como nos poñamos nos a falar de vos... Que pasa? Para falar que? No, pois que ela é unha maleducada por diosera que só sabe berrar e ti... Eu que? A ti non hai palabras que te definan. Bueno, iso é malo. Pepe, vámonos de aquí porque eu, pa que se me falte o respeto, vou á casa de miña sogra. Que é iso? Que son? Alarma. Non podemos marchar. Alarma, teño que tomar a pastilla en xaxún. Que xaxún? En xaxún, teño que tomar a pastilla en xaxún. A ver a que hora chega. A ver a que hora chegamos a xaxún agora. Que che pasa? Que teño que tomar a pastilla agora. Ten que tomar A pastilla. Saca os bocadillos. Xaxún é comendo, non? xaxún é... Sí. Cállese, por motivos médicos, temos que deixalos, non vai a ser que lles dea así unha mala. Xa, pero aquí está ti aí coa neverita un momentiño. Vamos a ver, que pastilla é esa que tes que tomar ti? Oh, teño que tomar moita medicación. Hai máis droga dentro deste corpo que nun FP. Hai aquí dentro... A tope. Sabes que che digo? Me cago na nai que o botou! Bueno, mira, Largo! Cayetana, tranquilízate, vou falar eu con eles, xa verás Sí, como a boas aman. horas. De verdade, respira, vale? Fala, Vale, sí, tranquila. Vou poñer o mantel que non me gusta andar cas pernas ao aire. Perdón. Hola, perdón, hola. Hola, eu de antes. O de arriba. Disculpen. Sí. Pero por que estamos falando baixo? Porque non quero que se entere a miña parella. O mismo facía Bertín Osborne. Pero é que se falamos moi baixo. Os que están vendo a gallega van pensar que se estropeou, porque sempre berran a gallega. Están dando a televisión agora, que hai que lle pasaría. Entende? Pero, por favor, a ver se nos poden deixar o banco, porque quero pedirlle matrimonio. Di que eu estou casado. Quero pedirlle matrimonio a ela. A min. Eu estou casada tamén. Estás casada, casaste comigo? Estou casada contigo, mona. Non, quero pedirlle matrimonio a miña moza. Está casada ela? Non, que quero pedirllo. Quero pedir que case. Bueno, pois Entonces nada, vamos. falar antes. Claro. Mete chumos na nevera. Para non facer Pois doble. nada, nos vamos Veña. marchando. Porque, bueno, dis que lle quere pedir matrimonio. E nós non queremos fastidiar a sorpresa, claro. ¡Loca! ¡Sí! ¡Cari! ¡Cari! Cayetana. Agora que estamos aquí, que nos atopamos no Estou moi banco... nerviosa. Eu tamén, Dios mío. Cayetana. Vamos, Antonia. Dalle. É por aquí. Perdonen. Ai. ¡Loca! Nós vamos follar, ustedes verán.